acompañada do alcalde Manuel Ruiz, o patrón maior José Antonio Pérez e o xerente da lonxa Fernando Carreira. A conselleira do Mar, Rosa Quintana, coñeceu o funcionamento da máquina de lavado das caixas do peixe, coa que conta a Rula Ribeirense. A súa compra, por un importe duns 236.000 euros, foi posible grazas á convocatoria de axudas da Xunta de Galicia do pasado ano, dentro da orde de proxectos de mellora de infraestructuras portuarias. Precisamente, a titular de Mar aproveitou a visita á lonxa ribeirense para anunciar unha nova convocatoria destas axudas, por un importe total de 2,5 millóns de euros para este ano, das que xa se aprobaron uns 55 proxectos presentados polas confrarías de pescadores de cara á modernización das súas instalacións. O ano pasado se aprobaron 35 proxectos por máis de 2 millóns de euros e este ano acabamos de resolver tamén 55 proxectos por máis de 2,5 millóns de euros. Quero decir que todos os proxectos que se presentan e que cumplen con requisitos que se establecen na orden son aprobados. Este ano, de feito, fixemos un incremento presupuestario para poder atender a todos os proxectos e eu espero que continúen con esta línea de traballo que está a defender o sector, porque iso, dende logo, significa que o sector sigue avanzando e sigue cada vez máis concienciado en facer as cousas con máximo respeto ao medio ambiente. Así é que, se xa a extracción do peixe e de todos os produtos da pesca teñen unha moi baixa pegada de carbono, pois con estas cousas que se fan tamén en terra, aínda axudan a mellorar esta pouca pequena huella de carbono que teñen como consecuencia dos traballos que se fan máis en terra que no mar. A lonxa ribeirense ten presentado tamén varios proxectos a esta nova convocatoria, na súa maioría relacionados coa eficiencia enerxética das instalacións. Temos varios proxectos, principalmente de eficiencia enerxética, as placas solares, temos tamén a sustitución a todos os carretillos en eléctrico, temos o mecanizado e a máquina de lavado que acabamos de ver, que tamén reduce considerablemente o consumo, e outras obras que se irán facendo pouco a pouco para mellorar o edificio. Entre os proxectos máis importantes dos aprobados para esta anualidade figura tamén a mellora dos sistemas de varada das embarcacións de pesca artesanal no peirao de Porto do Son, con preto de 308.000 euros.